O fútbol esperta emocións que unen a todos os galegos. Estean onde estean. Non só na Galicia territorial, senón en calquera parte do mundo. E hoxe viñemos ata Ferrol para comprobar canto saben os galegos sobre migración e retorno. Saberías decir que equipo de fútbol de Galicia dedica o himno da súa volta a Europa á inmigración? Hai 4 opcións. A, o Deportivo da Coruña. B, o Celta de Vigo. C, o Racing de Ferrol. D, Ourense. Xa que estamos en Ferrol, vou votar polo Racing. Incorrecto. É o Racing de Ferrol. Incorrecto. Celta de Vigo. Celta. O Celta de Vigo. El Celta de Vigo. Correcto. Moi ben. Agora, tócavos a vós, futboleiros do exterior. Que equipo galego protagonizou un dos momentos máis destacados da historia da UEFA Champions League ao anotar 4-0 contra o Milán no partido de volta dos cuartos de final? A, Deportivo da Coruña. B, Celta de Vigo. C, Racing de Ferrol. Ou D, Ourense. Envía a túa resposta cos teus datos persoais ao correo sxecontigo@xunta.gal.